Bueno, bos días. Empezamos, rematamos o último Consello Ordinario da Xunta do ano 2025 e, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, capítulo de estrutura de posto directivo da Xunta de Galicia, se acordaron varios ceses, a petición propia a todos, e os correspondentes nomeamentos en diferentes consellerías, postos directivos cuyo cese e nomeamento é competencia do Consello da Xunta de Galicia. O primeiro, na Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, o Consello acordou cese, insisto, a petición propia, relevo de José Ramón Lete Lasa como secretario xeral de Deportes, despois de exercer esta responsabilidade durante máis de 16 anos en 3 etapas distintas. O sustituto será Roberto García Fernández, por lo tanto, será o novo secretario xeral para o deporte. Roberto García é licenciado en Educación Física e do Deporte, conta con máis de 20 anos de experiencia en xestión deportiva, Administración Física e Educación Física, exerceu como preparador físico deportivo fabril, como profesor de Educación Física e diferentes cargos no ámbito municipal, entre eles o de concelleiro. Por lo tanto, logo da súa toma de posesión, sustituirá a José Ramón Lete Lasa, o cal lle agradecemos moi encarecidamente os servizos prestados durante tantísimos anos. O seguinte cese no momento, o cese de Julián Cerviño Iglesia como responsable da Antega, da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, e o nomeamento como novo director, máximo responsable da Antega, de Damián Rey Rodríguez, novo director xeral da Antega. Damián Rey é enxeñeiro de Telecomunicacións pola Universidade de Vigo, funcionario técnico de sistemas, leva máis de 10 anos traballando na Administración Pública. Agora mesmo era o responsable de novas tecnoloxías na Diputación de Pontevedra, este especializado en transformación digital, xestión estratégica, TIC e modernización administrativa. Por lo tanto, agradecemoslle todo o seu traballo durante este tempo a Julián Cerviño Iglesia e damoslle a benvida, deseamoslle sorte a Damián Rey Rodríguez, novo director da Antega. 3 relevos na Consellería do Medio Rural. O primeiro, a sustitución do secretario xeral da Consellería de Medio Rural, Jorge Atán Castro. A nova secretaria xeral da Consellería de Medio Rural será Marta Forés Lojo, licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela e funcionaria de carreira dende o ano 2005, sempre desenvolvendo os seus postos de traballo na Consellería do Medio Rural. Na actualidade, de feito, era subdirectora xeral de réxime xurídico nesta Consellería. Por lo tanto, agradecemoslle todo o seu traballo a Jorge Atán Castro e desexamoslle sorte a Marta Forés Lojo. Os outros dos ceses e nomeamentos na Consellería Medio Rural son o do director xeral da Defensa do Monte, que sustituye a Manuel Rodríguez Vázquez. Por suposto, agradecemos todo o seu traballo intenso durante estes anos, nun posto especialmente complicado e especialmente durante estes últimos meses. O novo director xeral da Defensa do Monte é Manuel Francisco Gutiérrez, enxeñeiro técnico forestal, leva 30 anos traballando na Administración, na Dirección, Planificación e Coordinación de Políticas Públicas sobre o Monte e Prevención de Incendios. Leva 16 anos exercendo como xefe do Servicio de Prevención de Incendios Forestais da Xunta de Galicia na provincia de Pontevedra. Por lo tanto, gracias por todo o seu traballo a Manuel Rodríguez Vázquez e sorte ao novo director xeral Manuel Francisco Gutiérrez. E outro cese no momento na Consellería de Medio Rural, o terceiro, é o que decidiu o relevo de José Luis Chan como director xeral de Planificación e Ordenación Forestal, o cal lle agradecemos, ademais, por suposto, como a todos os demais, todo o traballo desenvolvido a toda agora. A súa sustituta será nova directora xeral de Planificación e Ordenación Forestal, Luisa Piñeiro Arcos, enxeñera técnica en Industrias Forestais, amplia experiencia, foi alcaldesa de Moraña durante 9 anos, delegada da Xunta, deputada provincial, e na actualidade era a xerente de SEAGA, que é a entidade pública autonómica, como saben, que colabora coa Xunta de Galicia Instrumental, entre outras tarefas, para a limpeza dos montes e prevención de incendios forestais.
E o último cese e nomeamento prodúcese na Consellería do Mar, cese de Cándido Rial, ata agora director xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, e a súa sustitución por Isaac Rosón Sánchez Brunete. O novo director xeral é enxeñeiro naval e oceánico pola Universidade da Coruña, traballou como enxeñeiro en varias firmas, tanto en España como no estranxeiro, funcionario de carreira, enxeñeiro naval do Estado e exerceu tarefas de seguridade marítima nas Capitanías Xerais de Barcelona e Alicante. En na actualidade traballaba na Xunta de Galicia como director da área de innovación empresarial do IGAPE. Por tanto, gracias a Cándido Rial polo seu traballo, toda a sorte a Isaac Rosón Sánchez Brunete. Por tanto, volvo a facer un agradecemento xeral ás persoas que hoxe deixan os seus postos, José Ramón Letelasa, Julián Cerviño, Jorge Atán, Manuel Rodríguez, José Luis Chan e Cándido Rial, polo seu compromiso e traballo, por servir a Galicia dentro dos seus postos directivos na Xunta de Galicia e desexolle sorte a todas as persoas que os van sustituir logo do acordo de hoxe e da publicación mañán no Diario Oficial de Galicia. Serán as tomas de posesión e empezaremos o novo ano con estas novas persoas responsables neses postos directivos. Cambio de acordo de Consellería, acordo importante, a proposta da Consellería de Sanidade, hoxe aprobamos, por lo tanto, final do proceso, aprobamos o decreto que permitirá o cumprimento dun compromiso, ademais, que adquiríramos coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que era a plena integración no Servicio Galego de Saúde das unidades municipais de drogodependencia que existían en varios concellos galegos, concretamente en 13, as chamadas UPAZ, eran de titularidade municipal a toda agora. Cada ano asistían no seu consulto a máis de 7.000 pacientes, ao redor de 7.200, pois atención psicolóxica ou psiquiátrica, cuidados de enfermería, información, asesoramento por parte de traballadores sociais, suministro de determinados medicamentos, e é certo que a Xunta xa levaba anos colaborando, sobre todo económicamente, cos concellos, con estes 13 concellos, a través dun convenio coa Federación Galega de Municipios e Provincias, pero tamén é certo que era unha reivindicación destes concellos e da FEGAM que a Xunta de Galicia procedera á integración definitiva da SUPAZ no Servicio Galego de Saúde. Esta vaise producir a partir do 1 de xaneiro, logo do acordo de hoxe. Isto vai supoñer o traspaso efectivo tanto dos servizos como dos medios humanos e materiais destes centros, co obxectivo de mellorar a atención a estes máis de 7.000 pacientes que pasarán a ser atendidos en unidades do Sergas, o cal vai facilitar a atención integral destas persoas. Son pacientes que soen ter outras patoloxías asociadas á propia drogodependencia e vai facilitar tamén, cando sexa necesario, a derivación a outros servicios, rehabilitacións, hospitais de día, etc. A dotación para este traspaso efectivo ten un coste económico, vai estar moi cercano aos 5 millóns de euros, algo máis de 4,8, e a Xunta de Galicia asumirá, en principio, 95 prazas, é unha integración voluntaria, pero se ascribiran as 95 persoas que traballan na SUPAZ, a integración sería, pois, deso, casi 100 efectivos, cunha dotación orzamentaria de casi 5 millóns de euros. A partir de xaneiro, xa digo, a SUPAZ pasan a integrarse plenamente no Servicio Galego de Saúde, cumprindo un compromiso adquirido pola Xunta no seu momento. Cambio de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, logo estamos a piques, datos reais son ata o mes de outubro, pero, bueno, todo indica que pecharemos un magnífico ano dentro do punto de vista turístico, un bo exercicio para o turismo na comunidade, máis de 6,6 millóns de visitantes, medio millón de peregrinos que recolleron a Compostela, máis todos os que non a recollen, e unha facturación do sector que vai superar os 400 millóns de euros. Hai marxe para seguir medrando, hai marxe para seguir millorando, hai que adaptarse aos novos fluxos turísticos e aos novos escenarios que se abren, e, polo tanto, o que acordamos foi licitar o acordo marco para unha nova campaña institucional que promova a Galicia como destino turístico durante o ano 2026. 7 millóns de euros para promocionar os nosos recursos naturais, culturais, gastronómicos, xa máis orientado o gran acontecemento que vai supoñer, do punto de vista non só turístico, pero tamén turístico, o Xacobeo 2027. Xa digo, aprobamos o acordo marco e a campaña, a idea é que escomece a partir dos meses da vindeira primavera,
a partir do segundo trimestre do ano que ven 26. A proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos unha nova integración na rede galega de museos. Correspondeulle neste acordo o Centro de Interpretación dos Muiños Industriais situados en Subia, no concello de Narón. Foron estes muiños claves na industrialización da comunidade de Galicia durante a Ilustración, especialmente esa zona de Ferrolterra, e o centro, que existe actualmente, non só permite coñecer a historia, todo o contexto destas instalacións, sino que hai varios muiños originais restaurados que se poden visitar e agora integrámoslo e con esta integración son 96 os centros culturais museos que integran a rede galega de museos o que lle permite acceder a axudas públicas, traballar en rede, publicidade conxunta, bueno, unha serie de ventaxas as que se incorpora ao Centro de Interpretación dos Muiños Industriais de Subia en Narón. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Comercio, lanzamos unha orden de axudas para seguir promovendo a innovación, a digitalización e a sustentabilidade do comercio local e dos obradoiros artesáns que tantas alegrías nos están dando últimamente a nivel de premios nacionais. Prácticamente 4 millóns de euros para axudar durante o ano 2026 o comercio local e os obradoiros. Hai varias novidades relacionadas coa tramitación. A máis alentable quizás esa que ata agora non se podía, en esta edición, se hai pequeno comercio que teña máis dunha tenda, ás veces 2, 3, 4 pequenas tendas da mesma cadea local nunha cidade, un mesmo propietario, poderán, sempre que o centro non teña máis de 10 empregados, poderán beneficiarse destas axudas e cumplen os requisitos. A toda agora, isto non era posible. As axudas serán para melloras no interior do local, compra de equipamento, medidas de innovación e digitalización ou reducir o número de embalaxes, sustituir embalaxes de plástico por aqueles con material sustentable. Perdón. Sector primario, a proposta da Consellería do Mar, hoxe convocamos axudas para proxectos que as cofradías de pescadores ou asociacións de mariscadores teñan para modernizar infraestructuras nos portos de titularidade galega ou modernizar lonxas ou zonas de desembarque. 10 millóns de euros para os vindeiros 2 anos e con elo poderán instalar sistemas de enerxía renovable, reducir a pegada de carbono, mellorar a seguridade dos traballadores con, por exemplo, guindastres ou novas carretillas ou incrementar o control sobre os produtos descargados con novas cámaras frigoríficas ou novos equipos de pesaxe e clasificación. Seguimos no sector primario, cambiamos a Consellería de Medio Rural, hoxe acordamos destinar 1,5 millón de euros a axudas e o segundo ano para a conservación paisaxística nos viñedos da Ribeira Sacra. A finalidade última é evitar o abandono dos socalcos e conservar este cultivo singular de viñedos, a chamada viticultura heroica, que ademais está moi ben sellada á candidatura da Ribeira Sacra como patrimonio da humanidade. Por tanto, estas axudas de 1,5 millóns de euros van destinadas a que se sigan mantendo este tipo de cultivos que teñen especiais dificultades respecto a outras zonas vitivinícolas de Galicia. Seguindo coa Consellería de Medio Rural, hoxe acordamos convocar a maior cifra convocada ata hoxe respecto do programa LEADER para os vindeiros 3 anos. Incrementámosla nun 125%, 29 millóns de euros. Xa digo, a maior cifra da historia das convocadas ata agora polo Asunto de Galicia. Saben que o programa LEADER, que leva xa máis de 30 anos, o que busca é promover iniciativas para impulsar o desenvolvemento das zonas rurais, máis moi participativo, participan concellos, entidades empresariais, Xunta de Galicia. Xa digo, convocamos para os vindeiros 3 anos 29 millóns de euros para a creación, ampliación e modernización de PEMES, iniciativas no eido turístico no rural, posta en marcha de pequenas industrias ou servizos como tendas, perruquerías, talleres, todo o que asegure o tecido comercial local. E, como novidade, a parte da cantidade, o prazo de execución ampliámoslo ata 3 anos, ata agora eran 2, e con isto dáse máis tempo tamén en máis cantidade, pode ser máis axuda a hora de planificar e solicitar permisos e autorizacións para os proxectos que os necesiten. Xa digo, a maior convocatoria
29 millóns de euros para vender os 3 anos dos fondos LÍDER. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Vivenda, temos dous acordos, un relacionado concretamente cun proxecto, estou falando da cooperativa Galí Vivenda na cidade da Coruña, que promove 224 vivendas para alugueiro accesible, alugueiro con precio social no barrio de Susán, na Coruña. A Xunta, nese momento, pusera a disposición desta cooperativa chan público a un precio moi reducido, un precio casi simbólico, axudolles a tramitación de fondos europeos e o que restaba é que a cooperativa pechase o financiamento a través do Instituto de Crédito Oficial. O certo, xa é coñecido, é que a cooperativa leva 2 anos intentando pechar este préstamo, de momento non tivo éxito, cambiáronse as condicións sobre a marcha, isto pon en risco os fondos europeos que xa conseguirá a cooperativa e mesmo a execución deste proxecto, estamos falando de 244 vivendas. Pois o que facemos hoxe, aprobar, é unha axuda directa á cooperativa Galí Vivenda para garantir que poidan cumprir o seu proxecto e construir as 244 vivendas protegidas no barrio coruñés de Susán. 10,7 millóns de euros para estes 244 pisos con prezo accesible de alugueiro. Se poñen 3 requisitos á entidade, que a obra estea rematada nos prazos que marca o programa de axudas da Unión Europea. Isto son 3 requisitos necesarios e imprescindibles. Que o Estado non aprobe financiamento específico para estas obras, nese caso decaería a axuda de 10,7 millóns tamén, e que, ou ben, se a cooperativa logra pechar o préstamo co ICO antes do 31 de agosto de 2026, pois tamén esta axuda non sería necesaria, pero nestes momentos é a garantía de que todo eso, senón o proxecto seguirá paralizado e xa o cumprimento dos fondos europeos sería imposible. Por lo tanto, a Xunta aporta estas cantidades, se se deran esos requisitos non sería necesario poñelo finalmente, pero senón a Xunta de Galicia asume esta axuda 10,7 millóns de euros para que a cooperativa poida executar as 244 vivendas. E outro acordo, decía que eran 2 en materia de vivenda, seguimos avanzando nos compromisos para cumprir as cifras anunciadas de execución de vivenda e hoxe adoptamos 3 acordos para promover a construción de 523 vivendas de promoción pública nas cidades de Coruña, de Santiago e de Ferrol. Por unha banda, autorizamos o concurso de ideas para habilitar 412 vivendas protegidas, 150 alosamentos compartidos e 2 novas residencias de estudiantes na Coruña e Santiago. Todos en terreos que son propiedade da Xunta de Galicia. No caso da Coruña, en parcelas do propio campus universitario del Viña, e ali, nese campus universitario, imos construir 168 vivendas protegidas, 150 alosamentos compartidos e unha residencia de estudantes con 150 prazas. E en Santiago, nun terreo na zona de Salgueiriños, perto de aquí, 244 vivendas sociais e unha residencia de 150 prazas. Isto nas cidades de Coruña e de Santiago. E, ademais, na cidade de Ferrol, autorizamos a licitación para construir 75 vivendas públicas no barrio de Bertón, 14 millóns de euros. No Bertón xa temos en marcha, están ahora mesmo en construción 288 vivendas protegidas e agora se engadirían estas 75 cusa licitación acabamos de aprobarse por 14 millóns de euros. E tamén, por último, acordamos licitar a redacción do proxecto, e cando este feito o proxecto, licitación das obras, para 36 vivendas públicas para alugueiro, a maiores de todas as que detallei toda agora, no Concello de Santiago, concretamente na rúa Ildefonso Sánchez Mera, na zona de Volta do Castro. Por tanto, seguimos cumprindo obxectivos, licitacións, en diferentes fases para chegar a doblar esa cifra anunciada a principio de legislatura. 2 acordos en materia de infraestructuras. O primeiro ten que ver co anuncio realizado, haberá un par de meses, 3 meses, sobre a desdoblamento, na parte que aínda non está, da autovía do Salnés nos concellos do Grove e Sanxenxo. A ampliación da autovía é necesario aprobar para cumprimento dos prazos un proxecto de interés autonómico e foi o que hoxe aprobamos. O PIA para as obras de ampliación da autovía do Salnés nos concellos do Grove e Sanxenxo. Isto vai permitir agilizar os trámites notablemente. Buscamos mellorar o tráfico na contorna, pero tendo en conta, ademais, e o PIA tamén cumpre ese objetivo, que é necesario, estamos falando, parte importante desta obra vai estar en Red Natura, cerca das marismas, na zona da Lanzada, e, por tanto, hai que actuar
con moitísimo celo dende o punto de vista medioambiental, con moitísimas precaucións e garantías, e, por lo tanto, este PIA tamén axudará a todo elo. En total, imos destinar, recordo, 40,4 millóns de euros a este desdoblamento e actuacións subseguintes de protección da paisaxe para desdoblar a vía do Salnés. E decía que había outro acordo en materia de infraestructuras, ten que ver coas autopistas de titularidade, autoestradas de titularidade autonómica. Recordarán que hai un ano anunciábamos o rescate de 4 estradas autonómicas que permitían aforrar 300 millóns de peaxes en sombra e adicalos en paquetes de alrededor de 30 a 35 millóns cada ano, como estamos facendo, a execución de infraestructuras. Tivemos exemplos recientes en Viveiro, no desdoblamento de Nada de la Sarria, a execución de infraestructuras na rede autonómica galega e así seguiremos facendo durante os seguintes anos. Pero respecto ás autoestradas autonómicas que están en concesión, hoxe tomamos dos acordos, en realidade. O primeiro, manter as bonificacións existentes, que as converten nas autoestradas, pois prácticamente, se non a que máis, no grupo moi cabeceiro, as máis baratas de todo o país, de España, e, ao mesmo tempo, conselar as peaxes tamén destas autoestradas. Estou falando de autoestrada Coruña-Carballo, AG55, e autoestrada do Val Miñor, AG57. En total, son casi 30.000 usuarios diarios que pagarán o mesmo que viñan pagando a toda agora. É dicir, o IPC é asumido polas arcas autonómicas, queda conselado e a tarifa será a mesma que viñan pagando a toda agora. Non haberá suba ningunha nas autoestradas autonómicas a partir do 1 de xaneiro. Son 6,3 millóns de euros en total os que a Xunta de Galicia dedica, por unha parte, a manter as bonificacións e, por outra, a conselación das peaxes, tal como están neste ano 2025. Insisto, o 1 de xaneiro de 2026, as autoestradas autonómicas non experimentarán ningunha subida. Por darlles un par de exemplos do que isto supón, pois, ao redor dos 260 euros de aforro para un usuario habitual na Vigo-Bayona, anuais, estou dicindo, e 325 serían algo máis de 350 na Coruña-Carballo. Por lo tanto, toma esta decisión a Xunta de Galicia e volvemos a reiterar que nas autoestradas de titularidade estatal, cando menos se faga o mesmo. Desde logo, a reivindicación do rescate e a reivindicación, cando menos, inmediatamente, para facer a partir de xaneiro, da conselación das peaxes, que parece ser un ano máis que non vai ser así, sino en todo o contrario, manténdoas como a autoestrada máis cara de España, pese ás reivindicacións, do punto de vista político aquí, unánimos prácticamente, e o recente dictamen da Comisión Europea. Cambio de acordos, a proposta dos acordos en materia de educación relacionados co I+D máis I, o I+G máis I. Seguimos facendo un gran esforzo por apoiar os investigadores que desenvolven e queremos que o sigan facendo a súa carreira investigadora en Galicia e tamén por atraer novo talento. Por lo tanto, hoxe renovamos a colaboración coa Fundación Empresa Universidade Galega, FEUGA, para a retención de talento e a promoción internacional da investigación que estes traballadores fan dende Galicia para o resto do mundo. Incrementamos esta achega un 35% e chegamos a casi 2 millóns de euros, 1,8 millóns de euros para os anos 26 e 27. Que queremos? Pois que científicos moi cualificados, os que concretamente esta axuda de FEUGA vai dirixida aos que traballan no programa Opportunius, transformen os seus proxectos en resultados que repercutan no programa, no progreso de Galicia, que ademais podan, como fan os investigadores máis potentes, difundir e divulgar e dar a coñecer e tirar valor dos seus proxectos a nivel internacional. Para iso son este convenio que facemos coa Fundación Empresa Universidade de Galicia. E outro acordo en materia de educación, que a continuación, recordarán que hai pouco anunciábamos 4 millóns de euros para apoiar o acceso ao mercado de 9 proxectos de universidades e centros tecnolóxicos. E, ora, o que facemos, isto iba dirixido aos centros que dependían das universidades, e facemos o mesmo para impulsar a investigación e os resultados de investigación que se fai nas empresas e poder transformar esta investigación en valor económico. 3,7 millóns de euros que prevén mobilizar, pois, como mínimo outro tanto, algo máis de 7 millóns de euros, por lo tanto,
por cada euro público que lle damos ás empresas para que fagan investigación, as empresas, cando menos, terán que investir o mesmo. Vai dirixido, basicamente, ás PEMEs que desenvolvan solucións tecnolóxicas que melloran a competitividade do sector para que poidan tirar rentabilidade económica e que sigan facendo investigación no seo das empresas e, ademais, centrado en sectores claves como a biotecnoloxía, a inteligencia artificial ou a enerxía verde. Xa digo, a semana pasada, ou hai 2 semanas, apoiábamos a transferencia de coñecemento de investigación que se fai nas universidades e agora a transferencia de coñecemento da investigación que se fai nas PEMEs galegas. E o último acordo, que tamén ten que ver coa innovación, dará ahora conta máis polo miúdo a conselleira de Economía, ten que ver con, o que estaba dicindo todo agora, se queremos un tecido productivo, moderno, competitivo, a innovación ten que formar parte indisoluble do día a día das nosas empresas. E por iso, hoxe acordamos iniciar a tramitación da Estrategia de Innovación Empresarial 2026-2030. Incrementamos, que queremos? Pois que se incrementen un 25% as empresas que fan innovación en Galicia, que o investimento privado se aumente un 50% respecto ao que hai agora mesmo en innovación, chegar aos 1.500 millóns de euros, e a nosa previsión é que esta estrategia no primeiro semestre de 2026 pode estar aprobada e en funcionamento. Xa empezamos a tomar acordos, a pesar de que iniciamos a tramitación, hoxe acordamos destinar 40 millóns de euros a 2 liñas de axuda que buscan impulsar proxectos de investigación industrial ou o deseño e implantación de ferramentas de inteligencia artificial. 40 millóns de euros para 2 liñas de axuda, pero doi a palabra á conselleira para que lles dé máis detalles. Pois grazas, presidente, bo día. Bueno, pois efectivamente vimos de aprobar o acordo de inicio da tramitación do que será a Estrategia de Innovación Empresarial da Comunidade Autónoma, unha estrategia que constitúe pois a primeira neste sentido dentro de ou en Galicia, e que está orientada a situar a innovación como unha capacidade estrutural do tecido empresarial galego. A innovación actualmente xa non a podemos considerar como unha tendencia ou unha moda, senón que é fundamental que as empresas comprendan que se trata dun factor indispensable para o seu crecemento económico, punto de que na sociedade actual a maioría das empresas que non innoven están condenadas a desaparecer. A innovación é fundamentalmente importante no contexto económico actual que está marcado pola globalización, pola transición cara a descarbonización, pola crecente competencia que temos nos mercados internacionais, o aumento das exportacións das empresas galegas e tamén as dificultades que atopan as empresas para captar persoal cualificado, así como a irrupción da inteligencia artificial. Neste escenario, moitas empresas, especialmente as máis pequenas e as PEMEs en xeral, atópanse en clara desvantaxa se non contan con capacidade para innovar. De aí a necesidade, entendemos, dunha estrategia pública neste sentido. Galicia conta actualmente cunha boa base de innovación ligada fundamentalmente á investigación e ao desenvolvemento, pero o desafío que temos agora é pasar dese crecemento agregado e moi ligado, como digo, á investigación e ao desenvolvemento a unha innovación extendida, facendo que as empresas innoven máis, innoven mellor e que esa innovación se traduza finalmente en competitividade sostible en emprego de calidade. Por todo isto, o Goberno da Xunta consideramos imprescindible unha aposta política clara e decidida para apoiar o noso tecido productivo. A posta en marcha desta estrategia enmárcase xa na creación no ano 2024, como saben, nunha nova área, a área de innovación empresarial dentro do IGAPE, co obxectivo de ir pouco a pouco impulsando a innovación como panca de competitividade empresarial. Levamos máis dun ano desenvolvendo instrumentos, programas, infraestruturas e falando moito coas empresas para coñecer de primeira man as necesidades reais que temos no campo da innovación.
Este proceso pois, puxo o de manifesto a necesidade de dar un paso máis e de pois, avanzar xa nunha estrategia ordeada, coherente e orientada ao impacto, capaz de dar continuidade ao esforzo público e privado que xa está, como digo, iniciado. Ben, que é a innovación empresarial? Pois innovar nunha empresa non é investigar de forma puntual ou acumular proxectos illados. É necesario falar de innovación empresarial como a incorporación de cambios en produtos, en servizos, en procesos, na propia organización ou nos modelos de negocio e que se apliquen estos cambios de forma efectiva e de forma demostrable. Coa innovación empresarial o que temos que conseguir é mellorar os procesos, gañar en produtividade, reducir custos enerxéticos, avanzar na digitalización e na transición verde e tamén compensar a menor escala empresarial, a escasez de persoal e reducir a dependencia de factores externos. É dicir, a innovación consolidada que temos que conseguir se ten que ver en melloras reais de produtividade, de competitividade e de capacidade exportadora e de creación de emprego, resultando imprescindible asegurar a transferencia, o escalado e a comercialización das solucións innovadoras por parte das empresas. Ben, o contexto no que se atopa Galicia, como dicía, é bo. Actualmente, os últimos datos disponibles que temos, que son datos que acaba de lanzar o INE a semana pasada, son datos do crecemento dende o ano 2022 ao ano 23 e que demostran pois, unha aceleración da actividade económica, da actividade innovadora empresarial. Cando o INE, como digo, realiza esta enquisa, demóstrase que o gasto en innovación empresarial alcanza actualmente 1.073,6 millóns de euros. Isto supón un 30,4% máis dende o ano 22 ata o ano 24. Somos a cuarta comunidade autónoma onde máis se incrementou o investimento. E imos moi por riba do ritmo da media estatal que está nun 13%. Representamos actualmente un 4,6% do gasto total de España en innovación. Somos a sétima comunidade en gasto. Polo tanto, pois aquí se reforza a idea dunha comunidade que estamos crecendo con intensidade e gañando tracción nun contexto onde hai gran competencia territorial. E a evolución non soamente financeira, sino que actualmente temos xa 3.672 persoas que están destinadas a actividades de innovación interna dentro das empresas e actualmente temos xa 1.774 empresas innovadoras en Galicia. Ben, dentro deste contexto, polo tanto, pois se sitúa, como digo, a estratexia, partindo deste punto de partida, e que basicamente ten os seguintes obxectivos e resultados agardados. Como obxectivos, pretendemos basicamente, falamos do concepto de industrializar a innovación, é dicir, transformar todo ese coñecemento, talento, tecnoloxía en valor aplicado para a economía real. É dicir, hai que activar todo ese potencial tecnolóxico e humano que temos en Galicia para responder ás necesidades concretas que ten a industria e acelerar esa innovación aplicada. E industrializar a innovación supón tamén reforzar as capacidades de transformación das empresas, promovendo pois, unha visión inclusiva da innovación e, polo tanto, a oportunidade de que todas as empresas, especialmente as PEMES, incorporen a innovación nos seus procesos. E tamén, como obxectivo, multiplicar o impacto económico e social. Como digo, que ese investimento público en innovación pois serva de panca para que todas as empresas poidan innovar e para que se xeren instrumentos máis personalizados, flexibles e orientados a resultados. Os resultados agardados os mencionaba o presidente. Esperamos que ao final da estrategia no ano 28 existan máis empresas que innoven, ampliar, polo tanto, a base de empresas con actividade innovadora recoñecida e favorecendo, sobre todo, a incorporación das PEMES, insisto, o incremento esperado dun 25% do número de empresas que innovan. Un maior investimento privado en innovación, reforzando, polo tanto, o esforzo investidor das empresas ata acadar os 1.500 millóns de euros de investimento do sector empresarial.
e tamén aumentar o talento que impulsa a innovación, consolidar e ampliar ese capital humano que actualmente está destinado á innovación nas empresas co obxectivo de superar as 7.000 persoas dedicadas á innovación empresarial. Todos estes obxectivos, pois, o que pretendemos que supoñan é un cambio absolutamente estrutural e cultural no que innovar deixe de ser unha excepción, un proceso aillado para converterse nunha práctica habitual. E os eixos dos que se comprende a estrategia son 4. O primeiro é os retos de Empresa Innova, que basicamente contemplan todas as actuacións de intervención directa sobre as capacidades das empresas. Parte da idea forza de que a innovación debe converterse nunha competencia natural nas empresas e aborda de maneira integrada a través de diversos programas que se irán coñecendo, todos programas novos, salvo os dous últimos que agora explicarei, destinados a incidir no talento, na creación tecnolóxica, na orientación ao mercado, na modernización do aparato productivo das empresas para facer da innovación unha práctica estable e transversal. Como explicaba o presidente, os dous últimos programas, o de Intelixencia Artificial e Industria Innova, son programas que comenzamos xa neste ano e que, polo tanto, están xa consolidados, que se incorporan neste eixo a estrategia e que se aproban xa para a edición do ano 26 no Consello da Xunta de hoxe. Son 40 millóns de euros en total, destinados por unha banda ao impulso da intelixencia artificial nas empresas, 10 millóns de euros. Básicamente, son axudas para o desenvolvemento de tecnoloxías na empresa baseadas na intelixencia artificial ou en proxectos de implantación e aplicación de servicios e solucións comerciais baseados nesta tecnoloxía. E a segunda, o programa de Industria Innova, que son 30 millóns de euros, Básicamente son axudas para agrupacións de empresas tractoras xunto con PEMES e centros tecnolóxicos e o que se pretende apoiar son proxectos de investigación industrial, desenvolvemento experimental e innovación en procesos e organización nas empresas. Este eixe, que é o fundamental, digamos, se complementa con un segundo eixe de estruturación do sistema de innovación en Galicia. Contaremos basicamente con dous instrumentos, un novo hub integrador da innovación que denominaremos Match en Galicia e unha mesa Empresa Innovación que basicamente o que pretende ser un órgano participativo de todos os axentes, tanto públicos como privados. Un terceiro eixo de financiamento, o que pretendemos é crear un marco estable de financiamento, ademais desta parte inicial de axudas ou subvencións públicas. Crearase un fondo Venture Studio para atraer e desenvolver proxectos de impacto global en Galicia, préstamos para innovación e desenvolvemento tecnolóxico e os fondos xa existentes que deberán incorporarse e adaptarse a esta estrategia de SES Galicia, que son o Fondo Galicia Iniciativas Emprendedoras e o Fondo Galicia Innovatec. E un cuarto eixe transversal, que se compón de dous elementos clave. Un índice de impacto Galicia, crear un novo índice propio de Galicia de medición baseado en estándares europeos e unha plataforma Inside Galicia para que a propia empresa poida autoavaliarse e, polo tanto, tomar tamén decisións estratégicas en materia de innovación. Orzamento da estrategia do ano 26 ao ano 28, entre a propia Consellería de Economía e os restantes departamentos da Xunta, superaremos os 400 millóns de euros en apoios á innovación empresarial, un 60% de subida respecto do orzamento destinado no ano anterior para levar a cabo todas estas medidas das que acabo de falar. O cronograma explicaba o presidente. No primeiro trimestre presentaremos este borrador tanto ao diálogo social como a esa mesa Empresa e Innovación que xa está creada dende este ano e recolleránse todas as achegas dos sectores para no segundo semestre do ano 26 estea xa aprobada a estrategia. E nada, a modo de conclusión, o básico na estrategia é esa aposta compartida para que a innovación se integre de forma estrutural entre todos os axentes, empresas, centros tecnolóxicos, universidades, clústeres, etc. Crear un marco estable de planificación, coordinación e avaliación das políticas públicas de apoio á innovación empresarial. É fundamental que se trate dun instrumento vivo e dun instrumento, polo tanto, que se poda adaptar e mellorar continuamente cos cambios no contexto económico, tecnolóxico e empresarial. Nada máis. Moitas grazas. Non sei se hai alguna...
Listo. Pois moitas gracias. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira relativo a eses cambios na cúpula da Consellería de Medio Rural. Non sei se estaban pensados dende o final da vaga de lumes. En todo caso, se supoñen o recoñecemento de que as cousas non se fixeron ben. E, por outra banda, quería pedirlle tamén un balance político deste 2025. Dende a oposición falan dun ano perdido en o que Galicia foi a peor. Gracias. Sí, respecto aos cambios, bueno, no, é certo que neste último Consello da Xunta concentramos cambios non só na Consellería de Medio Rural, noutras consellerías, algúns xa viñan de, non de hai tempo, pero, bueno, máis ou menos estaban planificados e preferín concentrarlos todos, rematar programas, rematar casi execución orzamentaria neste ano e empezar novas etapas. Son postos moi exixentes todos, tamén os de medio rural e, polo tanto, nunha estructura tan grande, tan complexa como a Xunta de Galicia, é lóxico que se vayan producindo cambios. Eu, sinceramente, estou moi satisfeito do traballo que fixeron estes directores xerais, algúns deles levaban tempo xa, e, polo tanto, é lóxico que en algún momento se poidan ir producindo cambios. Eu se marco na total normalidade e na vontade de concentrarlos todos nunha etapa final de ano donde tamén acaba, insisto, a execución de programas e podemos empezar nun novo ano, pero en ningún caso supón ningún tipo de emenda ao seu desenvolvemento. Todo o contrario, agradecelle sinceramente todo o traballo que fixeron a toda agora en postos moi exixentes. Respecto a segunda pregunta, bueno, non coñezo os balanzos da oposición, mos imagino perfectamente, todo mal, todo no. Bueno, poden estar un pouco no seu papel ou ser un pouco repetitivos. Estou seguro que o que dixeron este ano valía para o ano pasado e pode valer pos seguintes. Outra cosa é a credibilidade que teñan. Sinceramente, sempre digo, escoitan repetir moitas veces, que sempre se poden facer as cousas mellor, por suposto, pero eu creo que pechamos un ano no que os obxectivos que nos marcamos ou están cumpridos ou se están cumprindo. Fixemos balanzo do cumprimento dos compromisos que para mí son importantísimos. Con eles lle pedín a confianza e obtiven unha parte importante do pobo galego e, por tanto, imos cumprindo aquelo no que nos comprometimos. Eu, se queren identificar un fito, creo que especialmente salientable, porque era un decilo, aínda que sexa solo, non solo, pero aínda que fora solo polo que costou, conseguir que Galicia poida xestionar a súa competencia de litoral, a comunidade con máis kilómetros de costa de toda España, creo que é algo moi importante, que espero que durante o ano que ven, xa a partir do ano que ven, se desenvolva en toda a súa plenitude, igual que ese obxectivo que repetimos todos os consellos da Xunta de Galicia, que ir avanzando no compromiso do que agora é un enorme problema para moitísimas persoas, para moitísimos galegos, que é a falla de vivenda. Seguir, eu agardo que o ano que ven xa sexamos capaces de poñer xa en marcha, de entregar as primeiras promocións, todo o que ten que ver co I+G máis I, creo que estamos dando pasos moi importantes, recoñecidos, fitos, todas estas axudas a nivel europeo que conseguiron moi poucos lugares en todo o continente e se conseguiron en Galicia, e estamos consolidando, o que explicaba ahora a conselleira tamén, un ecosistema de innovación, de investigación, que nos pode dar moitas alegrías nos vindeiros anos. Seguir atraendo proxectos a pesar das dificultades que poñen os de sempre, seguir atraendo investimentos, seguir atraendo proxectos empresariais a Galicia, e para iso hai que seguir garantindo a estabilidade institucional, a seguridade xurídica e, por que non dicilo, o sentidiño. E o ano que ven somos capaces de manter ese clima, a pesar dos intentos de algún, a pesar das chamadas o conflito, a tensión como ferramenta para conseguir obxectivos políticos que xoitamos por aí, creo que o pobo galego non está por esa labor, ni moito menos, e agardo que podamos seguir mantendo un clima social e un clima laboral no que se poidan seguir conseguindo
moitas cousas e, por último, manter un nivel aceptable e mellorar o que haxa que mellorar, que hai cousas que mellorar, nos servizos públicos fundamentais que presta a Xunta de Galicia, sanitarios, sociais, educativos. Esos son os meus obxectivos para o ano que ven. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira relativa cos ceses de medio rural, que chama a atención que os ceses afectan, por dicirlo así, as direccións xerais que se relacionaban co monte o forestal. Son ceses a petición propia, entón, e se a conselleira, os cesantes, por dicirlo así, pois lle informaron ou argumentaron ou explicaron un pouquiño máis por que pedían o cese. E a segunda pregunta, por rematar cun clásico do ano, é sobre Altri, que se fan agora 2 anos de que o DOGA publicaba, o sea, o anuncio, a información pública de Green Fever sobre a captación de auga de Porto de Mouros, un tema que ainda sigue sobre a mesa, e despois de coñecerse que o propio director de Augas de Galicia dixera nunha reunión do Consello Reitor deste organismo que, bueno, non lle vía moito percorrido ao proxecto, por decirlo así, se vostede concorda con esa idea, velle ou non percorrido o proxecto de Altri para Ulloa. Gracias. Non tiño. Apunto isto último. Ben, respecto á primeira pregunta, non, bueno, xa houve unha pregunta parecida anteriormente. Eu falei cos directores, con as persoas que vostede nomeada, Consello de Medio Rural, para agradecerlles, digo sinceramente, todo o traballo que fixeron. Son postos moi intensivos e levaban un tempo longo nos dous casos, e, polo tanto, cumplen un ciclo. É verdad que foi un cese. Outra solución era non concentrarlos nunha única, pero que non se pretende nin deixar de chamar a atención, nin sacar outra conclusión que preferimos todos os cambios que foran a facelos nun único Consello, despois de ciclos, en algún caso, moi longos de traballo, e, en algún caso, pois, pasar incluso a xubilación, en algún caso. Por tanto, digo, eu estou moi satisfeito do traballo que se fixo e só espero que os sustituyan estén á altura en postos complexos, probablemente dos máis complicados da Xunta de Galicia. Respecto á segunda pregunta, descoñezo, efectivamente, diso é o responsable de Augas, pero non hai ninguna novedade respecto dese proxecto. Xa me preguntaban en anteriores consellos, o único que imos seguir facendo é controlar e verificar que se cumpre a normativa. Xa a decisión de dar pasos dende o punto de vista empresarial non lle corresponde á Xunta, que non é ninguna empresa, lle corresponde a cada proxecto que os impulsa e nos fiscalizar que cumplan. A toda agora pensábamos que sí, pero xa decisións de tipo económico de ir para adiante non nos corresponden a nos. Bos días, presidente. Que lle parece a decisión ou a petición do Consello da Cultura e da Real Academia Galega de que queren que Galicia entre na UNESCO con Cataluña e con Euskadi? Pois mire, tendo en conta as solicitudes, as peticións que ten ahora mesmo a Xunta de Galicia respecto a transferencias, a cousas que ten que facer o Estado para aumentar o noso autogoberno, realmente non o considero máis prioritario, teño que dicirlo así. Estamos moi satisfeitos, espero non ter que desdecirme, do apoio da colaboración que tivemos ata agora, pois, por exemplo, no seo da UNESCO para conseguir, agardo que sexa unha feliz realidade no vindeiro 26, a declaración da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Por lo tanto, esta colaboración está funcionando e nos sentimos representados polo noso país nun organismo no que creo que esa representación a ese nivel é beneficiosa. Estas peticións veñen a conto do de sempre, de ir contentando e cedendo sempre as peticións que lle fan as comunidades das cales depende a supervivencia un día máis na Moncloa de Pedro Sánchez. A Galicia creo sinceramente que nestas que lle interesan preferentemente outras cousas, e outras cousas son eses, bueno, pois, o rescate, vimos como levábamos un acordo de conselación, o rescate que non suban as tarifas da AP9, sobre eso non nos contan nada no Goberno Central. A Galicia lle interesa ter, despois desa reunión donde nos dixeron que non habería problema porque o País Vasco xa o tiña dos permisos de traballo vinculados, dos permisos de residencia vinculados aos permisos de traballo, nada sabemos 4 meses despois. Creo que esas decisións de autogoberno nestes momentos nos interesan bastante máis e eu agardo, porque en poucos meses se saberá, que esa colaboración, esa representación ante a UNESCO que levamos co Goberno de España se manteña así e fagan todo o posible con independencia de outro tipo de representacións.
Bos días, presidente. Se me permite volver aos relevos, decía antes que non son unha emenda ao traballo de ningún deles, pero, bueno, puxeronse en marcha moitas medidas novas en medio rural dende que foi a oleada de incendios. Entón, quería preguntarlle se os relevos considera que son necesarios para impulsar esas novas medidas ou para facer ese cambio de políticas. Gracias. Bueno, eu agardo que as persoas que asumen as novas responsabilidades leven adiante estes novos retos. Por lo tanto, insisto, son ceses a petición propia. Por lo tanto, cando hai un cese a petición propia, hai que poñer outras persoas que os sustituyan e que se encarguen de executar as políticas que deixaron encamiñadas as persoas as que sustituyen. Por lo tanto, eso é o que espero. Eso é o que espero, sinceramente, e en todo caso, os centros superiores de decisión, que son os responsables últimos de cada consellería, conselleiros e conselleiras, permanecen e son os encargados de que eso sexa así. Que tal, presidente? Falando de nomeamentos, non vai con tanto coa xenda, pero quería saber se tenxa pensado como lle gustaría recuperar o exconselleiro Villares se finalmente se confirma o arquivo do seu caso por parte da audiencia, tal e como solicitou a Xuíza. Outra cuestión, anunciarase que para novembro ia estar listo presentado o novo plan de normalización lingüística. Estamos rematando o ano e non temos aínda novidades. Quería saber a que se debe. Graciñas. Sí, respecto á primeira pregunta, dicindo do principio, cando se produciu o primeiro pronunciamento judicial tomamos unha decisión e, polo tanto, ata que non se produza tamén o derradeiro pronunciamento judicial, que ainda non se produciu, e hai recursos, hai unha última palabra que ten a Audiencia Provincial, non vou facer ningún pronunciamento, por tanto, ninguna valoración sobre un resultado que aínda non sei cal é. Dixe outro día que esa decisión da Suíza de Ferrol apunta nun sentido, pero o que di, pero ao final quen ten que tomar a última decisión ainda non se pronunciou e mentras esa non se produza eu vou manter unha prudencia e non falar de hipótesis respecto a unha situación que non sabemos como vai acabar todavía. Respecto da segunda pregunta, bueno, mire, estamos intentando, e dixémolo dende o principio, acadar o máximo consenso posible. Xa sei que hai xente, mesmo mellor algunhas institucións, asociacións que en ningún caso só dixeron públicamente, incluso en algunha presentación pública que houbo, que non tiñan ninguna intención, máis ben todo o contrario de que se chegara a ningún tipo de consenso. Como non abandonamos esa idea, seguiremoslo intentando, que non se produza no prazo neste ano, non quere decir que canto antes poida ser, pero, de logo, apurar e deixar fora o máximo acordo posible creo que non sería unha boa idea. Sí, bos días. Sobre tamén os ceses anunciados, quería preguntar se todos foron ceses por petición propia. E no caso de José Ramón Lete, se é por algunha cuestión en particular ou se ao mellor lle manifestou a intención de ir a algún outro organismo ou simplemente porque quere deixar a política. Vale. Unha outra segunda cuestión vai relacionada coas negociacións que hai en Extremadura e quería preguntar sobre o que aconteceu ali e, sobre todo, pois, digamos, a influencia maior que agora ten Vox dentro do Parlamento extremeño, se iso, vostede cree que iso pode condicionar digamos, as cesións que faga Guardiola con eles. E xa unha última cuestión vai relacionada con un tema que está que é moi común en Estados Unidos, empeza a ser regulado bastante ali, chegou aquí xa a Galicia. Quería pedir a súa valoración sobre aumento das dark kitchen, ou, digamos, as cociñas fantasma, que son esas cociñas que están proliferando ocultas en determinados establecimientos comerciais ofrecendo comidas que non están reguladas por consumo. Gracias. Respecto á primeira pregunta, mire, eu volvo a insistir, de verdade, porque tamén o vexo dende dentro. Todos os postos directivos na Xunta de Galicia teñen a súa complicación, a súa intensidade, máis como eu creo que hai que exercelos, pero hai nos especialmente intensos, hai xente que leva tempo, e, por lo tanto, os relevos xa sei que chaman a atención, e xa sei que poden chamar a máis concentrados, pero son algo habitual, sobre todo cando se producen estas circunstancias. Eu xa mañán sairá publicado
no DOGA os ceses e nomeamentos, e no DOGA, cando se producen con esta condición, se pon expresamente, por tanto, eu remítome o que salga publicado no DOGA. Xa, a partir de aí, os proxectos persoais de cada un entenderán que non son, lógicamente, tuve conversas con varias das persoas, pero nin vou facelo, nin creo que deba explicar cales son os seus proxectos futuros. Eso corresponde ao campo persoal. Non digo por la persoa concreta que vostede me preguntou, sino en xeral. Lógicamente, cada un o que queira facer coa súa vida en ese momento correspóndelle o seu libre albedrío, como non podía ser de outra maneira. Eu desexo toda a sorte, e de verdad que a todos eles, e iso estou agradecido, porque, en dependencia do tempo, hai tempos máis curtos e tempos máis longos, o traballo podo asegurar que é bastante intenso. Respecto á segunda pregunta, Extremadura, está vostede por Vox, eu entendo que Vox tuvo bons resultados, está no seu dereito de pedir, pero tendo en conta, na minha opinión, primeiro que engañou as eleccións ampliamente, con moita diferencia sobre Vox, o Partido Popular. Por lo tanto, calquera solución debe ser proporcionada aos apoios de cada un, e hai unha circunstancia, o Partido Popular non precisa o voto positivo de Vox, basta cunha abstención, cousa que non sucedía antes. Creo que isto tamén hai que telo en conta e despois coller un pouco de perspectiva e ver que o 60% dos extremeños expresáronse nun sentido de querer que goberne unha tendencia, ou polo menos un conxunto de tendencia, non sei que maneira, se en solitario, en coalición, pero isto está aí, esta matraca de se hai que depender ou non depender de Vox, oiga, é que a suma dá un 60% e o Partido Popular solo casi un 45, un 43% dos votos. Creo que os extremeños falaron con bastante claridade e, polo tanto, eu agardo que haxa ese sentidiño a partir de ahora en Extremadura para actuar en consecuencia. E respecto á terceira pregunta, bueno, eu podo dicir, xa non me acordo, pero trouxemos aquí unha normativa da Consellería de Sanidade nese sentido, intentar controlar todo este tipo. É certo que son novas tendencias comerciais, novos hábitos de consumo, pero aquí, dende logo, polo menos en Galicia, temos que intentar que teña as maiores garantías sanitarias, desde o punto de vista da sanidade pública, con independencia de outras consideracións que teñen que ver con fiscais, competencia, todo iso, pero iso é certo que é un novo fenómeno, non digo as dark kitchen concretamente, senón máis ben os novos métodos de consumo e de atención a ese consumo que se están dando no mundo e que, lóxicamente, se acabarán dando, non sei se con esa intensidade, ou se están dando xa en España e en Galicia. Moi ben, moitas gracias. Perdón, feliz 2026 e moitas gracias pola paciencia e pola atención, incluídas as novas incorporacións que espero que non se aburriran moito e que o entenderan todos.